Non, como galego e defensor do mundo do viño, é un verdadeiro orgullo contar coa oportunidade de estar presente hoxe aquí na 58ª Feira do Ribeiro, sobre todo nestes tempos de incertidume sanitaria, nos que nunca temos a certeza de se poderemos brindar cos nosos coñecidos ou veciños no mes seguinte. Afortunadamente para todos, parece que estamos no principio do fin da pandemia. Este ano non foi un ano fácil para ningún sector, e o do viño non é unha excepción. Houbo e haberá que superar dificultades que deberán facernos máis fortes e mirar cara adiante. Nesta situación, temos que reforzar a cooperación público-privada como piar fundamental para tallar os retos aos que nos enfrontamos, a recuperación do sector e a dinamización socioeconómica do Ribeiro.